Benvidos a este acto que por un lado é un acto que queremos que sexa tamén do Ateneo e por lo tanto sería o primeiro acto que se adianta ao calendario normal que pensaba comenzar o día 3 de outubro, pero realmente entre que nos pideu a editora e que Antón Porteiro que anda por aí fixo un esforzo realmente encomiable, pois nada, aquí estamos para presentar este libro e además con muitísimo gusto. Bueno, quería darvos a benvida porque realmente este é un acto de finais de verán, principios de outono e a verdade é que nos colle co pé cambiado e estamos aí como a medio camiño, pero benvidos a todos e a todas. O primeiro que teño que decir é que para nós, para mí personalmente, é unha honra representar o Ateneo de Santiago aquí nesta mesa, porque estamos aquí justamente porque Xusto é socio do Ateneo, é un ateneísta, e a verdade é que sempre as asociacións se viven e sobreviven do esforzo e do traballo, do apoio que todos os seus asociados e asociadas realizan. Un apoio que moitas veces é de tempo, de disponibilidade, de saber, de experiencia, incluso monetario. E a verdade é que temos que decir que justamente cando as asociacións, todo tipo de asociacións necesitan apoio, pois xusto veu a darnos unha conferencia hai unha temporada e ao final da conferencia non só non cobrou, sino que se fixo socio para pagar el. Por lo tanto, comprenderedes que o Ateneo de Santiago tiña que estar hoxe aquí e tiña que organizar este acto e os actos que sexan necesarios. Ademais, Justo é unha persona das que traballa en mancomún, das que creen no esforzo colectivo e na responsabilidade cívica. Por lo tanto, estamos entre a xente que queremos e a xente coa que queremos camiñar. El demostra aquí, no Ateneo de Santiago, demostra en moitas outras organizacións, pero demostra tamén, por exemplo, no Museo do Pobo Galego, onde asumiu a presidencia do Padroado. Aí, realmente, quizás sexa onde el mostra máis o seu esforzo, non? E, sobre todo, neste ano que vai comenzar, no 2017, que van a celebrar os 40 anos de funcionamento do museo e, por lo tanto, terán un traballo ímprobo, imagínome, e tamén, por exemplo, coa organización do Congreso das Irmandades da Fala, que organizan para o mes de novembro. Gústame decir estas cousas simplemente por recordar e por facer presente tamén nesta mesa ao museo, porque é necesario facelo, non? Porque é un pouco un museo do povo galego, un museo de todos os galegos e de todas as galegas. Pois ben, el que non o vou a presentar porque vai a falar del Pilar, pero tamén o que quería decir era que lle agradecemos a editorial que pensara en nos para a presentación deste libro, porque nos parece que como estades demostrando vos aí neste momento sentados, que era un acto que realmente había que apoiar e había que estar aquí. Por lo tanto, eu xa non digo nada máis, simplemente que quen debería estar aquí e quen lle encantaría estar aquí era Salvador García Bodaño, pero por cuestións de saúde non está, e por eso o represento neste momento ao Ateneo. E nada, xa darvos a palabra e darvos as gracias por acompañarnos. Pues muchas gracias, Pilar. Estamos agradecidísimos somos nosotros. Buenas tardes a todos, bienvenidos. Porque realmente es un placer ver a tanta gente reunida para presentar un libro, y créanme que lo digo con argumentos, y me encanta empezar la temporada y que sea el primer acto de la temporada. Hemos hecho un esfuerzo de producción que espero que nos agradezcan cayendo la lluvia, para que se note que ya es una nueva... Porque por lo visto no había llovido nunca, o sea, hace un montón de meses hasta hoy, ¿no? Y es, porque desde luego creo que el sitio perfecto, y estamos encantados de venir de la editorial Turner y del Colegio de México a presentar aquí la historia mínima de Galicia, recién aparecida, está llegando estos días a las librerías, o sea que este también es la primera presentación, el bautizo del libro. En fin, Pilar, no creo que podamos estar en un sitio mejor y con mejor gente, y encantadísimos. Además, ya te digo, es muy importante cada día más bautizar los libros bien, y creo que se están haciendo con bastante buena estrella. Muy rápido os voy a presentar, aunque tengo la impresión de que no hace demasiada falta, pero me voy a hacer
al autor y a Lorenzo Fernández Prieto, que nos acompañan hoy aquí. Lorenzo el profesor Fernández Prieto es catedrático de Historia aquí en la Universidad de Santiago. Le conocemos bastante además por sus artículos de prensa y sus colaboraciones y demás, y por un proyecto maravilloso que yo he descubierto ahora estos días llamado Nombres y Voces, que dirige, creo que lo lleva entre varias universidades, destinado también a poner nombre a las víctimas de la guerra civil y de la represión franquista aquí en Galicia. Es impresionante el proyecto, la verdad, de muchísimo alcance, que me ha encantado y que creo además que es una forma de hacer historia que tiene mucha repercusión. Y a Justo Beramendi, por supuesto, el profesor Beramendi, autor del libro, catedrático emérito de la Universidad de Santiago también, de Historia, y al que también hemos seguido mucho, bueno, sobre todo por lo que más conocíamos, o más conocía yo desde luego, era su libro La historia del autogalerismo político, con el que ganó el Premio Nacional de Ensayo hace 7 años, ¿no? En 8 años, perdón. Bueno, hace unos años. Este libro que nos encantó ha sido, en cierto sentido, un poco precursor también de esta historia mínima, que voy a presentar muy rápido. No tengo atrevimiento suficiente para hablar yo aquí de la historia de Galicia, ni muchísimo menos, ni es la intención, pero sí me gustaría poner un poco en contexto la intención de este libro. Esta colección, que se llama Historia Mínima de, hasta ahora habían salido la de España, la de Cataluña, la de el País Vasco, ha salido también pues, de la literatura, de la mitología, en fin, es una colección bastante amplia destinada a ser una introducción que, como se coedita entre Turner, que estamos en Madrid, y en México, con el Colegio de México, está destinada a ser la puerta de entrada para alguien que puede no saber nada. Es decir, este libro lo puede abrir un chico de 25 años en Medellín, que su abuelo era gallego, tiene cierto interés, le suenan campanas, y tiene que encontrar aquí la historia entera, cronológica, ordenada, etc. Sabemos que el carril, digamos, las condicionantes de la colección es que tenga 50.000 palabras, que no pueda tener más de 300 páginas como mucho, 50.000 palabras, y que se cuente todo. Como decía el autor, el profesor Beramendi, estos días en la prensa, tiene mucho delito y mucho mérito contar desde el Paleolítico hasta las mareas y Podemos en 250 páginas. A mí me gustaría que eso se apreciara en lo que vale, porque realmente hace falta una vida dedicada al estudio de la historia y a conocer y a divulgar y a enseñar, para ser capaz de hacer una síntesis que además se sostenga, que no sea una Wikipedia. Para eso ya tenemos toda la Wikipedia, para tener los nombres, las fechas y los datos, sino una síntesis narrativa, una historia que realmente abra puertas y que den ganas de seguir leyendo, o que a uno le sirva como introducción. Y en ese sentido creo que es una obra no solo conseguida, sino conseguidísima. Yo debo confesar, y espero que no sea demasiado decir, que me he reído bastante leyendo este libro, y que creo que el estilo, la sutil ironía que da gusto encontrarlo de vez en cuando, y el acercamiento al lector, el hacerle las cosas fáciles al lector, es una gran ventaja de este tipo de historia, de iniciación, ¿no? Y creo que no solo se ha conseguido, sino que, bueno, ustedes lo dirán, dentro de unos meses sabremos exactamente cómo se ha conseguido. Y me gustaría destacar otra cosa muy rápido, y es que las historias mínimas, precisamente por ser tan cortas, porque al autor se le pone el condicionante de eso, las 50.000 palabras que pesan muchísimo, tienden a irse a la gran historia, ¿no? A los reyes, los mandatos, los papas, la caída de no sé qué, mientras que el profesor Beramendi ha conseguido aquí una cosa que me parece única, y es que es una historia llena de personas. Él mismo dice, en una frase que me encanta, en el prólogo del libro, que la historia de un país es la biografía. Es la biografía de un sujeto plural, que es la gente de ese país, o la biografía de un conjunto, y creo que aquí pues, se ve muy bien, además, la historia de la gente. Se presta mucha atención a los oficios, al campo, a la pesca, a los movimientos demográficos, a la inmigración, a la migración, a todos los efectos que han tenido las diferentes políticas de los diferentes gobiernos. Bueno, me gustaría destacar un hecho que es bastante curioso en los libros de historia y divulgación, y es que en esta historia salen mujeres, cosa que ya le comenté en su momento con admiración al autor. O sea, ustedes lean cualquier introducción a la historia de España y cuenten las mujeres que hay, pues les sobrarán de segunda mano. En fin, me gustaría destacar esto, el valor de la síntesis y lo mucho que apreciamos en Turner y en el Colegio de México, el tener por fin una historia mínima de Galicia, que creo, y esa es nuestra intención, que va a ser la historia que va a ser de referencia, por lo menos para una generación. Ese es nada menos que el proyecto por ahora. Y le paso la palabra a Lorenzo. Muchas gracias.
Moitas gracias e boa tarde a todos e a todas. Primeiro, un agradecemento a editorial e a Pilar e a editorial Terna e a Xusto Veramendi por contar comigo para esta presentación. E antes de seguir, teño que decir que cando estaba preparando hoxe estaba facendo mención a algo que me chamaba a atención e é que xusto entre as cousas, entre as virtudes que ten a obra, dalle bastante importancia e dedicalle nesa síntese tan apertada moito tempo ao Imperio Romano, por a importancia que ten para explicarnos hoxe, ¿no? Para construir o relato da historia de Galicia, pero para explicar desde o nome hasta moitas das cousas que aí tratemos. E eu tomaba unha nota e decía, como se nota que fala moito con Fernando Acuña. Inmediatamente vou ao correo e me entero, e hoxe me informan, a media hora, de que o noso amigo e compañero Fernando, pois, finou hoxe, ¿no? Pois que aproveito para decir, porque se alguén non está informado, e tamén pois para facerlle un homenaxe público. Porque, efectivamente, detrás deste libro están moitas investigacións de moita xente que xusto é capaz de, eso sí, con unha fina ironía, con moita capacidade de síntese e, sobre todo, con unha escritura en castelán que a moitos nos gustaría, e tamén en galego moitas veces, e eu creo que esa é a primeira característica do libro, que suma e recoñece e coñece moitas cousas e é capaz non de reproducilas, sino de enfialas e sacar aquilo que realmente é importante, ¿no? Recoñecendo sempre os autores, ademais, e facendo mención deles. E a segunda característica é precisamente que está moi ben escrito. E cando o libro está ben escrito, sempre recordarei algo que o teu presentador de mañá, Barreiro, dixo nunha presentación dun libro, ou lle dixeron a ele, máis ben, non? Lle dixeron a ele. E é que un libro de historia, bueno, pois, como todo o que un escribe e cando ten que ver coa investigación, pois co tempo faise bello, pero se está ben escrito, non. Entón, ainda que moitas das cousas que aquí se explican se poden actualizar, mellorar, completar, incluso cambiar o paradigma, o ben escrito que está o libro e o ben que se lee, eso vai seguir sendo aí, vai seguir estando aí, por tanto, se vai a seguir lendo. Eu creo que esa é a segunda gran virtude do libro. Quería dicir tamén que, de alguna forma, e aquí barro para a casa, xusto forma parte, ¿no? E enlaza cunha tradición do departamento, unha tradición na que está Barreiro, na que está Villares, pero tamén está xente nova, tamén está Antonio Míguez, tamén está Afonso Sánchez, que de facer, con eso que decía Pilar, facer historias ou ben globais con parte de contemporánea e participar nelas ou dirixilas, ou ben ser capaces, que é moi difícil, desde a idade contemporánea e desde o coñecemento do mundo contemporánea, leer e releer e facer un relato enteiro sobre a historia de Galicia. Evidentemente é un reto complicado e hai que valer e hai que atreverse, non? E como digo, de alguma forma, a tradición do noso departamento, polo menos desde o ano 76 ou 77, eu creo que ten que ver cunha vocación que é unha vocación de divulgación, tamén unha vocación historiográfica, é dicir, de pensar a historiografía, pero tamén unha vocación de explicar desde o presente todo o pasado. É un reto que alguén ten que asumir. E a vocación de facer un relato completo. É certo que outras edades, outros momentos, hai medievalistas que fan historias completas de España, hai modernistas que fixeron historias completas de España, pero precisamente en Galicia, os que sempre fan historias completas, entre aspas, normalmente son contemporaneistas. E eu creo que isto tamén porque hai unha vontade de explicación política. Lóxicamente, cando alguén fai un relato completo, o que quere facer unha interpretación política do pasado e do presente, ¿no? E iso que alguén como Xusto Veramendi, que é especialista en historia política e en historia do nacionalismo, fai mellor que ninguén e coa alteridade suficiente como para poder facelo, digamos, de unha forma que nos vai gustar a todos, ou que nos gusta a todos. A parte dunha boa síntese e de estar ben escrita, eu creo que este relato que Xusto construe e de respetar o traballo dos prehistoriadores, dos medievalistas, dos arqueólogos, dos modernistas, ese traballo eu creo que nos vai axudar a entender dunha forma actualizada moitos episodios do noso pasado que foron repetidos moitas veces. Claro, porque é imposible poñerse a facer unha historia de Galicia sin recorrer camiños xa recorridos. A virtude de Veramendi é recorrelos con un matiz, con outra forma, con un aporte, con un xiro ou cunha escrita diferente. Como digo, Xusto domina e é coñecido, e é moi reconhecido por todos por eso, e nesta sala creo que ninguén o olvida, como un experto na historiografía do nacionalismo, pero tamén na interpretación do relato nacional construído por a historiografía.
E eu creo que isto é tamén unha das virtudes do libro, porque digamos que Xusto ten unha arma secreta, non? É dicir, sabe interpretar e sabe construir e sabe recopilar e reinterpretar relatos que non todos os que non son especialistas, digamos, neste aspecto, son capaces de facer. Por outra parte, tamén é coñecido que é un gran cultivador da historia política e un gran conocedor da teoría política. E todo isto se nota no libro e tal vez é un factor distintivo que o libro ten. Pero entre outras historias de Galicia que podían ter, ou que teñen, outras vertentes. Con este enfoque, desde estes presupostos, el intervén en debates, como digo, en episodios coñecidos e recorridos, e tamén en debates máis ou menos clásicos, non? E aporta, que creo que é importante, elementos para un debate histórico, cultural e político do presente. Porque, se algo aprendimos desde sempre, é que toda a historia é historia contemporánea. E isto non o digo eu, que o dixo Benedetto Croce a principios do século XX, e era medievalista. E o que quería decir é que todo o que miramos no pasado é porque nos interesa no presente. E iso que fai, sin complexos, Xusto, precisamente, non? Veramente, neste traballo. Hai debates clásicos como o papel da Igrexa, que é un dos grandes debates da historia de Galicia. Como a Igrexa marca e nos marca en términos culturais e en términos políticos. O conflito de poderes, casi o xogo de tronos, bueno, é que eu creo que fixo o xogo de tronos debeu de ler antes os conflitos da nobleza galega e a realeza, seguramente, non? Pero ese conflito de poderes eclesiásticos, señorial, real, que está permanentemente presente. A cuestión do atraso é a cuestión dos mitos, sobre a que volverei brevemente despois. A cuestión da migración, o problema da industrialización no século XIX e dos retrasos. A cuestión que pasa pouco desapercibida, pero está sempre presente, dese gran debate que sempre temos de si hai ou non burguesía. E se o que nos pasa é porque en Galicia hai ou non burguesía. Un debate curioso, tendo en conta que temos o máis rico do mundo este ano e o pasado, e seguramente que ven, vivindo aquí ao lado, non? Pero sigue sendo algo que nos seguimos preguntando. O importante non é se é verdade ou non, o importante é por que nos preguntamos eso. E iso ten fondas razóns que precisamente Xusto e outros autores explicaron. A orixe e a dimensión e incluso o nome da monarquía medieval, que é algo polo que Xusto pasa no libro, pero que eu creo que foi un tratamento que a mí me gustou bastante. Era asturleonesa, como decían os que a reconstruíron e fixeron a súa historia despois de Ximénez de Rada, e sobre todo no século XIX, ou era da Galaecia, como din os musulmanes nas súas fontes e as fontes británicas. Bueno, pois sobre isto hai moito discutido e moito máis que se discutirá no futuro, non? É dicir, no fondo que hai aquí un debate sobre se había unha historia propia, incluída a monarquía, ou é unha historia que reflexo de outra historia, e aquí hai pois, as sombras chinescas que nos chegan. A cuestión dos mitos tamén é bastante importante, xa o dixen antes, no? E o repaso aos mitos a mí foi unha das cousas que máis me gustou, aí onde se ve máis esa ironía da que falaba a editora. As continuidades. Claro, nos chamamos como nos puñeron os romanos, e encima co nome dun pobo que ni siquiera vivía aquí, que vivía moito máis abaixo. Claro, porque as cousas cambian de sitio co tempo e os sitios cambian as cousas tamén, no? A pervivencia do romano, a pervivencia das vilas. Ainda hoxe temos que explicar a todo o mundo que aquí unha vila non é un sitio de recreo, senón o que noutros sitios chaman pueblo, que chamamos vila, que ten mercado, que ten igrexa, que ten arciprestado normalmente, e que ten unha gran historia, que ten pazos urbanos, e que todo o mundo sabe cales son. Sabe cal é vila e cal non é vila. Pero que ven no seu nome e na súa continuidade desde alá atrás, igual que os castros, igual que as parroquias, igual que as aldeas. Hai continuidades e hai enormes rupturas, e todo isto está neste libro, non? Tamén está no libro a construcción do presente, é dicir, por que temos unha sociedade como a que temos hoxe? Esa pregunta está permanentemente presente no libro e sobre todo na época contemporánea, non? Unha sociedade de base campesiña, pola que Xusto se interroga e como se conforma, de propietarios, que non é o mismo que o seña que non o seña, de xente que emigra, uns e outros quedan, con tendencia a igualación,
que non é común con outras sociedades peninsulares, pero que sí con outras sociedades europeas. A parte que a mí me parece máis canónica de todo o libro, non sei se ele está de acordo comigo, de paso unha pregunta que lle fago, é a parte da historia moderna. Depende de que xa máis canónica. Bueno, está definido, consensuado, que se explica que é sempre igual, é a parte da historia moderna, porque no fondo os modernistas publicaron moito, investigaron moito, teñen un modelo ben definido, e de alguma forma ese modelo aparece tamén no traballo de Xusto. E o libro, por sorte, está desequilibrado, é dicir, ten moito máis de historia contemporánea que de todo o anterior. Visto desde os ollos do contemporaneista, pois eu creo que esta é unha virtude. É a parte máis densa, é a parte máis elaborada, é a parte na que incluso entra na historia Núñez Feixóo, ainda que, por certo, non está Núñez Seixas, que, sin embargo, pero Núñez Feixóo sí. Non sei se debería de estar pechando, digamos, eso saberemos no 25, pechando o seu paso por Galicia como presidente, ou si haberá que facer unha adenda despois do 25, pero bueno, saliremos de dúbida. A cuestión dos mitos, e vou acabando xa, me parece importante, igual que a cuestión do atraso, que teñen un pouco que ver, non? Porque o libro empeza falando do himno, falando do mito, e falando de, bueno, desa idea de Breogán, do libro das invasións irlandesas, de si hai algo na... Me parece que Xusto, a diferencia de outros autores, como sabe manexar o mito, sabe precisamente sacar do mito aquilo que ten, que é un fondo de verdade, é un fondo de realidade. E xustamente, bueno, cando explica relacións transatlánticas, megalíticas, que están moi ben documentadas e moi coñecidas, pois xustamente o que parece unha referencia, e é, para que na falle, unha referencia mítica, ao final ten un fondo un fondo que un historiador pode aproveitar. O mismo con outra cuestión que tamén se discute moito, e que eu creo que ele presenta de unha forma moi equilibrada, ainda que eu presentaría de forma máis desequilibrada a favor dunha das tesis, que é a cuestión do celtismo, que foi un gran tema de debate que ele indagou, ademais, en relación coa historiografía e coa construcción da idea de nación, e que ten outra vertente que non é historiográfica, senón a de investigación, e que efectivamente ele dá conta de en que medida nos últimos tempos hai autores, e autores incluso moi novos, compañeros nosos como Javier López, que están reclamando e reivindicando unha análise diferente daquilo que foi desbotado, que fora desbotado na época de Alonso del Real, e que, por certo, a nos na carreira xa nos intrigaba, tanto que, de feito, vexo por aí a Carlos García Martínez, na 83 fixéramos un debate, porque xa nos tiñamos dúbidas sobre como plantexarnos aquela cuestión. E, bueno, esa cuestión está aquí, eu creo que está, desde o meu punto de vista, moi ben presentada, non resolve que non pode ser. Ou a cuestión de Prisciliano, que é outro dos grandes mitos, pero, bueno, ahora que anduve este verán por ali, por Albí, e vendo a Terra dos Cátaros, dime conta de que hai elementos curiosos que explican por que tanta xente lle prestou tanta atención a Prisciliano, ainda que fora obispo de Ávila e en realidade triunfara despois de morto, como di Xusto, e tuvera unha influencia, bueno, fundamentalmente por unha razón, que tamén está dita por moitos, e por esa capacidade sincrética que había detrás do priscilianismo e que o propio Xusto resalta na forma importante de cristianización de Galicia, que é outra das grandes cuestións que hai que explicar. E non para rematar xa a cuestión digamos, de como explicar o presente do país desde o punto de vista da súa construcción e de como hai elementos e vestixios que son difíciles de enganxar. Fundamentalmente, unha pregunta que eu me fago e que no libro está tamén de alguma forma implícita, me parece, que é a idea de como unha historia relacionada e explicada en clave de atraso nos pode explicar hoxe en día. Porque no fondo, si falamos dun pasado de atraso, porque hoxe nos vemos atrasados. Si falamos dun pasado de non atraso, ou de elementos modernizadores, ou de debate de modernización, ou de avances e retrocesos, que é un pouco como Xusto, si ves os epígrafes, o vai plantexando, de intentos, de logros e de pérdidas, que temos detrás, bueno, pois,
ao final conseguiremos, pero, e un pouco o objetivo deste libro, e así acabo, o reto que queremos os historiadores, que nos plantexamos sempre, que se plantexa, creo, este libro de Xusto Veramente, que é explicarnos o presente. Claro, como el moi ben di ao principio, é vano pensar que cando falamos da Galicia e dos Castros estamos falando de nós, e estamos falando do noso territorio, estamos falando de outra cousa. Pero a maxia dos historiadores nos leva a facer eso, como di el, e eu vou facelo tamén, e o fixo. E hasta que cheguei. Boa tarde. Bueno, eu estou moi abrumado, é dicir, que a mí estas fervenzas de avances non estou afeito e non me acaban de gustar moito, pero de toda maneira, moitísimas gracias por todo o que dixeron. Quería empezar esta intervención, como xa fixo Tito, lembrando a Fernando Acuña, un gran amigo, a un home que podemos calificalo de bo e xeneroso, por moito que ese tópico este desgastado e que hoxe nos deixou. Descanse en paz e os demais temos que seguir adiante. Ben, quería agradecer, por suposto, ao Ateneo por esta hospitalidade que nos brinda. Non sabía eu que simplemente porque fixen aquelo, o sea que por interés. Bueno, pero está ben de todos modos, está ben. A editorial, a Pilar e a Lola Martín que anda por aí, que Lola fixo un labor de difusión extraordinario, que esperemos que non se pasase, nesa eclosión nos medios, a editorial por darme a ocasión de facer este libro, porque en realidad foi unha proposta deles, eu non tiña pensamento de fazer unha cousa así, pero me propixeron, pareceu moi interesante, a Tito por estar aquí e por toda esa cantidade de análise do libro. Seguro que se largou na manga, xa me comentaba despois as críticas, que brillaron pola súa ausencia, pero, bueno, estamos nun acto de promoción, pois, ademais, en plena campaña, pois, vamos a deixar as críticas para intimidade como catalán de andar. Por suposto, a todos vostedes, a maior parte amigos, que perden unha parte dunha tarde de transición entre verano e outono para estar aquí comigo e acompañarme neste acto que é moi grande. Respecto do libro, pois eu non sei que decir, porque sou moi malo falando das miñas cousas. O libro é un libro que pretende, en primer lugar, non é a primeira historia de Galicia deste tipo que se fai, eso xa o sabemos. Xa en plena transición hubo unha que me acordo que editou a Asociación Nacional Popular Galega, a Asamblea Nacional Popular Galega, de 4 ou 5 autores, que era un manuelito e tal. Logo chegou o máis coñecido de todos, en galego, que é a Historia de Galicia de Ramón Villares, que é un libro de natureza parecida a esta, que foi traducida ao castelán por Alianza, creo que foi, non? Sí, el vai anovando. Ahora, últimamente fixo unha ampliación por cidades e tal, pero, bueno, en fin, este non é a primeira síntese de Historia de Galicia con ese objetivo de atraer a un público amplio e non especialista a un coñecemento básico do que foi o pasado do país. Bueno, hai que recordar, antes de calquera dos que mencionei, a Historia de Galicia de Vicente Risco, nos anos 50, de Editorial Galaxia. Pero, bueno, eu creo que non é un libro ocioso ni totalmente gratuito, porque cada un dos historiadores, ao contrario que os físicos ou que os químicos, os físicos, pois, unha reacción química é esa, e non é outra, e non hai
literatura que botar aquí enriba, non? Os historiadores, en cambio, pois, bueno, a mesma realidade a vemos de maneiras diferentes e cada quen aporta, se aporta, pois, algo que máis ou menos paga a pena. E iso é o que eu intentei con estas malditas 50.000 palabras, que, por certo, foron 60.000, ao final... De verdad? Que, claro, que son unha tortura, porque, como decía Pilar, con meter dende o Paleolítico inferior até as mareas en 60.000 palabras, eso hai que botar. E, naturalmente, sempre coa auguria de decir, es que me estou deixando fora multitude, cantidade de cousas que son moi importantes e que cando me lea un colega me vai poñer a parir porque non falei desto, aquelo, de máis alá, non? É dicir, que isto é unha cousa, que isto é unha especie de... Xa, pero non, é máis fácil criticar que facer. E iso no debate de onte pois estivo moi claro. E entón, bueno, pois esa cousa. Pero, bueno, ao final, como diría Iglesias Corral, pasou o que pasou, non? Saiu o que saiu. E procurei que as principais os fenómenos máis importantes, por os que eu consideraba, desa sucesión de sociedades e de povos absolutamente diferentes a todo o mesmo momento que se suceden nun territorio que hoxe chamamos Galicia, pois que quedasen de alguna maneira reflectidos nos libros, non? Que conseguira ou non conseguira, pois iso non me toca a mí xulgarlo, sino aos lectores. E, pois non lle vou contar o libro, porque entre outras cosas, se eu conto non o mercan, entón non o negocio, non? Para que estamos aquí. Pero é unha cousa que sí quero salientar simplemente, e é que, independentemente de mitoloxías nacionalistas ou non nacionalistas, hai unha constante na historia deso que chamamos Galicia, ou Galicia, ou non sei, en distintas épocas, e é que sempre ten unha serie de singularidades que a diferencian dos territorios e das sociedades dos contornos. Esas singularidades van cambiando, por suposto, non podía ser de outra maneira, pero están sempre aí, sempre son singulares. O megalitismo galego está dentro do complexo megalítico de toda a Europa Atlántica e ten con ele unha serie de elementos comuns, pero logo ten tamén outros que só serán aquí e que non serán ni no Algarve, ni na Bretaña, ni en Irlanda, ni en Inglaterra. Pasamos á cultura dos castros, sexan celtas ou medio proxenistas, eso non vou entrar neso, non? E pasa igual, e ademais acentúase esa singularidade. É dicir que, independentemente de que haxa elementos comuns de tipo material, espiritual, etc., os povos e as culturas da Meseta ou da Lusitania ou tal, a cultura dos castros, como complexo cultural, ten unha personalidade perfectamente diferenciada respecto das demais. Logo, na época romana, hai unha cultura híbrida, provincial, como tantas outras do imperio, pero tamén é propia de aquí. De feito, os que inventan esa diferenciación, lle dan nome a esa diferenciación, son os romanos. Son os romanos os que deciden que ese determinado conxunto de tribus que se peleaban entre elas e que algunas cosas non tiñan moito que ver, tiñan algo en común e por eso precisaban un nome diferente ademais do que lle daban aos conxuntos que estaban alrededor deso. O mesmo pasa na Edade Media, inda que a mellor, por exemplo, na Edade Media, ás veces estas cousas ocorren por azares, é dicir, causas pequenas teñen consecuencias moi grandes. Na Edade Media, por exemplo, o sistema, o que podemos chamar o réxime señorial, cando se consolida a partir do século XII, en Galicia, ten elementos comuns moi importantes co resto de Europa.
sea, eso está claro. Sin embargo, aquí, por exemplo, se dá un fenómeno que non se dá no resto da península, que é o absoluto predominio que acadan os mosteiros. E como, digamos, os señoríos eclesiásticos que teñen no seu modo de funcionar e nas súas relacións con pequeños unas especificidades tamén, son muitísimo máis importantes que os laicos, e ese é un fenómeno que non se dá no resto da península. A parte, claro está, do elemento diferenciado maior que se xenera neste momento, que é a lingua, non? E outros elementos culturais. E esa singularidade vai continuando hasta a idade contemporánea. Por qué? Pois non o sei. Eso podemos abrir un concurso de ideas e a ver se aparece unha explicación. Exacto. E, bueno, pois non vou decir nada máis porque non xa dixeron todo o que se debía e máis.